O tamén escritor, investigador e crítico literario Armando Requeixo, unha das voces máis recoñecidas da crítica literaria galega actual, será o encargado de realizar a laudatio do premiado. Por favor, Armando. Moi boa tarde, señor conselleiro, señor alcalde, señora presidenta da Asociación de Periodistas de Galicia, amigo premiado Alfredo Conde, familia do galardoado, directiva e asociados á Asociación de Periodistas de Galicia, miñas damas, meus señores. Convócanos hoxe aquí unha circunstancia tan gozosa como xusta. A concesión ao escritor e colaborador de prensa Alfredo Conde Cid do 11º Premio José Luis Albite de Columnismo de Opinión 2026. Un galardón que outorgou por unanimidade a Asociación de Periodistas de Galicia, atendendo a súa dilatada trayectoria no mundo literario e xornalístico, tanto en galego como en castelán, ao longo de case 6 décadas. Coido non só unha certa distinción outorgada, senón un acto de xustiza poética. Recoñecer con este premio a figura de Alfredo Conde e poñer en valor o camiño andado e as múltiples contribucións dun intelectual ao que moito debe Galicia, a súa cultura e a súa literatura. A voz que hoxe premiamos é unha polifonía. Non hai un único Alfredo Conde, son varios, múltiples, poliédricos, fractais. Vanme permitir que en escasos minutos lles recorde os Alfredo Conde que hai en Alfredo Conde, para que fique hoxe abollando no ar o pertinente da concesión deste premio e tamén a intelixencia de promovelo, porque honrar, honra. E se Alfredo Conde se fai máis grande con este galardón, non reve a luz que recibe a Asociación de Periodistas de Galicia, que con tanto ben yo concede. Alfredo é, antes nada, aquel cativo da Allariz, que hoxe é xa un neno grandeiro de 81 anos andados, o fillo de César, un represaliado político que tiña o carné número 617 do Partido Galeguista, asinado, por certo, por Alexandre Bóveda. O fillo de María Teresa, nai Coraxe, que fundou o Colexio Estudio en Pontevedra nos anos 60, unha muller que ía por diante do seu tempo dirixindo un centro no que se ía o galego nas clases, no que se fomentaba o xedrez, ou e que contaba mesmo con psicólogo e con médico. Non é de extrañar que María Teresa fose tan emprendedora e tan brillante, pois seu avó fora alcalde da Coruña, todo un personaxe, un masón pequeno e fosco, ao que alcumaban a pulga rabiosa, descendente, por certo, dun irmán do padre Feixóo. O día que Alfredo veu o mundo, na noite de Reis, seu pai foi quen atendeu a súa nai no parto. Alfredo estaba a gusto e tomouse o seu tempo, así que houbo que aplicar forceps. Nevaba, ían 14 graus baixo cero, e cando deu o primeiro choro, foise a luz, tanta era a enerxía que nel implosionaba. Dende aquel día ata hoxe, Alfredo viviu intensamente, multiplicado en aventuras 1000. Estudou náutica e navegou como marillo en transatlánticos. Traballou 4 anos nun banco. Deu clases nun colexio de monxas en Marín e tamén no centro materno. Animou un programa semanal en galego en Radio Pontevedra, onde falaba de poesía, unha experiencia que fixo que a policía franquista o fichaxe xa con 15 anos por falar un idioma que non debía. Foi sobresaínte deportista nos campeonatos de España de atletismo juvenil, onde chegou a rozar os 50 segundos nos 400 metros. Cursou Xeografía e Historia na Universidade de Santiago, onde non conseguiu licenciarse por ser boicoteado o seu expediente ao estar considerado un perigoso axente comunista abeirado as voces deles. E ainda lle quedou tempo para escribir o seu primeiro libro, Mencer de Lúas, un poemario que nada máis e nada menos que don Ricardo Carballo Calero defendeu diante de Galaxia para que se publicase cando Alfredo tiña apenas 23 anos. Foi aí, nese preciso instante, cando principiou a fermosa andaina do Alfredo Conde, escritor, xornalista e tamén embaixador cultural que hoxe recoñecemos co Premio José Luis Albite. Non tentarei sequera
presentar a súa inabarcable obra literaria e xornalística, pois levaría nun tempo que non teño. E tampouco hei poder ponderar como compre a súa valiosa faceta de servidor do ben común. Conformareime, pois, e Alfredo saberá desculpar que non afonde máis, con aventar algúns fitos que me parecen esenciais para comprender a dimensión do seu labor e o moito que lle debemos. Alfredo escribiu 20 novelas, varios libros de contos, un par de poemarios, diversas pezas teatrais, guións de cinema e de televisión, múltiples ensaios e tamén libros de memorias e de entrevistas. Por todo este labor inxente, outorgóuselle o Premio da Crítica Española na modalidade de narrativa galega por 2 veces, o Premio da Crítica de Galicia de Creación Literaria, o Premio Chitón de Novela Galega, o Premio Ícaro, o Premio Blanco Amor de Novela Longa en Galego, o Premio Vincent Cabour de Turín, a mellor novela en estranxeiro, o Premio Nacional de Literatura por unha obra escrita originariamente en galego, o Premio Nadal e o Premio Ateneo Ciudad de Valladolid. Pero, ademais, esta súa escrita foi traducida ao inglés, ao italiano, ao chinés, ao portugués, ao francés ou ao ruso, entre moitos outros idiomas, sendo saudada polos críticos máis prestixiosos e os medios de comunicación de máis altura de todas as nacionalidades, dende o Times ata o Le Monde, La Stampa, The Daily Telegraph ou Pravda, igual por galicianistas eximios como Giuseppe Tabani ou Giulia Lanciani, que por egrexios hispanistas como Roy Boland ou Elena Chernova. Como colaborador dos medios e xornalista literario, Alfredo Conde ténselle recoñecido a súa valía con distincións tan relevantes como o Premio Julio Camba, o Premio Fernández Latorre, o Premio Pura de Cora ou o Premio Nacional de Xornalismo Gastronómico Álvaro Cunqueiro, aos que agora suma con total merecemento este Premio José Luis Albite. Déixenme que lles recorde aínda outra faciana non menos loable do noso protagonista, o seu fulcral labor como un dos nosos mellores embaixadores culturais e literarios do último medio século. Mercé aos bons oficios de Alfredo Conde, Galicia e a lingua galega oíuse en universidades e en foros intelectuais senlleiros de lugares onde non se escoitara antes ou aínda hoxe é infrecuente que se saiba de nós, como Sydney, Praga, Xerusalén, Rabat, Melbourne, Osaka, Tokio, Toronto, San Petersburgo, Auckland, Estocolmo, Pequín ou Bergen, por citar só algunhas das moitas cidades que leva visitado polos 5 continentes. Velaí a razón, coido eu, de que se lle concedese no seu día a Medalla Castelao, a Orde de Cabaleiro das Artes e das Letras de Francia, o doutorado honoris causa pola Universidade de Melbourne, ou de que, aínda non hai tanto, a súa terra natal o fixese fillo predilecto da provincia de Ourense. Porque é ben memorar que tan extraordinario que facer como cónsul cultural favoreceu que cruzase amigablemente con moitas das voces literarias e intelectuais máis senlleiras do pasado e do presente século, tratando así a altos intelectuais e escritores como Gabriel García Márquez, Camilo José Cela, Mario Vargas Llosa, Alfredo Brais Echenique, Gonzalo Torrente Ballester, Nelida Piñón, Walsh Olinka, Derek Walcott ou José Saramago, por aludir únicamente a algúns que, como diría seu pai, xa moran no mundo da verdade. Ben que me prestaría seguir a contarlles as bondades e proezas do amigo Alfredo Conde, mas o tempo que se me concedeu estás a esgotar. Así que vou ir rematando estas verbas, agradecendo a oportunidade que se me brindou dende a directiva da APG, de dirixirme a vostedes hoxe, de poder recordarlles que, como ben dixo o amigo Alberto Baciela, en Alfredo Conde, tras as ingraduras, o rumbo sempre marca o regreso á casa de Pedra Aguda, en Brión. Ben certo? E dende esa casa seguro que Alfredo Conde gustará de contemplar os anos que han de vir o pé das árbores que plantou no xardín e que trouxo das campas nas que descansan Basho, ou Kafka, ou Nabokov, facendo o que máis lle gusta na vida: ler, escribir e recibir os amigos para compartir con eles mantel e boa conversa. Que se cumpran os teus desexos, Alfredo, e que a familia e os amigos que hoxe estamos ao teu carón poidamos seguir congratulándonos
por moitos éxitos teus tan acaídos como este premio José Luis Alvite de columnismo de opinión que che otorga a Benemérita Asociación de Periodistas de Galicia. E máis nada, e moitas gracias pola vosa atención.